Aniversario. Murguía tiña 13 anos cando ocorreron os acontecementos de 1846. Mais nunca máis os esqueceu, recoñecendo os seus protagonistas o mérito de descubrir e loitar pola realidade galega ata a súa morte. Aos 23 anos, lembraba así o ano de 1846 no xornal La Oliva, 26 de agosto de 1856. Hai unha páxina na historia do meu país natal, da Irlanda de España, do país acaso maldito do Señor e escarnecido de todos os que non son os seus fillos. Hai, dicimos, unha páxina triste, unha páxina de bágoas e sangue, como o é a si mesmo de gloria. Esa páxina é unha data, esa data un aniversario, ese aniversario un día de derrota. Os que se entregaron en San Martiño Pinario cando lles faltou aos seus fusiles o último cartucho, crían na vitoria e esperaban, cando non podían ter por certa a compaixón dos vencedores. A lembranza deste día é unha man misteriosa que toca no noso corazón e abre de novo a mal cicatrizada ferida gañada naquela loita. É unha voz de dor que sae do fondo da nosa alma e a conmove. Un berro que a esperta, un érguete, que resoa nas tumbas dos axustizados de Carral, como resoou na de Lázaro. Manuel Murguía, La Oliva, 26 de agosto de 1856.